Tanto amor, y a mí nadie me quiere. Uf. Altamente é sempre unha cabeza. Quérote como os xorizos, ben feitos, docemente, pero con un pouco de vida. Quérote como un gato que dormía a calor da lareira, disfrutadamente, pero como yo no daba. Quérote como brava, alternativas, valiosamente, que va a sangre de ordenador. Andrea, Isi y Adrián, de segundo de la ESO, interpretan un del escritor gallego Seixo Serve. Buena persona. Nunha cafetería, prendeuse naqueles ollos, asombrouse se un plato para algo. Fixo e comenzou a... Mirouna outra vez e comenzou a amala, a querela. Pensou e sentou á mesa máis achegada á cafeteira e sentiu que comenzaba... Hola, que queres? Quero un océano. Ao día seguinte entrou á mesma hora e ela seguía ali e sentiu que a quería, en serio, pensou. Hola, que queres? Quero unha. Ao terceiro día continuaba queréndoa e comenzou a imaginar e necesitar ao mesmo tempo que ela estivese comenzando a sentir iso tamén. Hola, que queres? Quero unha. Ao cuarto día sentiu que xa non podía máis, que tiña que dicirlo. Teño que dicirlo, pensou. Hola, que queres? Quero. Ela abriu os ollos preguntando. Como? El dixo outra vez ben baixinho. Quero. E dixo. Quero. E ao día seguinte. Quero. E ao seguinte ao terceiro día tamén dixo. Quero. Entón ela díxolle cos ollos. Eu tamén. Oh.